A Deputación mantén o seu firme compromiso ca candidatura da Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade nun ano determinante para acadar este recoñecemento por parte da UNESCO. Neste senso, a institución provincial ven de renovar a colaboración co Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra, tal e como se recolle no convenio asinado polo presidente da Deputación, José Tomé, e o máximo responsable da entidade, Luís Fernández Guitián. Grazas a esta colaboración, a Deputación achega 25.000 euros para axudar cos gastos de promoción e comercialización conxunta do destino Ribeira Sacra. Tomé Roca destacou que esta achega servirá ao consorcio para sufragar un ano máis o desenvolvemento da súa actividade, que se concreta na xestión de fondos públicos para desenvolver tarefas destinadas a potenciar o sur da provincia como destino turístico. Entre as diferentes accións levadas a cabo pola entidade en 2024, unha das prioritarias foi precisamente a participación nos diferentes trámites da candidatura Patrimonio da Humanidade, asumindo funcións e partidas do Plan de Xestión de Paisaxe Cultural do Territorio. O presidente valorou esta colaboración no contexto da candidatura da UNESCO reformulada este ano en torno á auga e lembrou a implicación total da institución provincial desde o primeiro momento para a consecución desta distinción internacional. Lembrou ademais que foi a propia Deputación de Lugo, baixo a presidencia de José Ramón Gómez Besteiro, a que liderou no ano 2011 unha campaña de movilización institucional e social con este fin.